Se a luz se subasta todos os días e todas as comercializadoras a mercan ao mesmo prezo, por que cada unha a vende como lle peta? Galuresa leva a luz á vosa casa a prezo de subasta, é dicir, de custo, porque iso é o xusto. E para dar fe delo, buscamos por todo o mundo a máxima autoridade en xustiza e atopámola xusto aquí. Ola, son Xusto García e din de min que son o máis xusto de todos. Eu son o único xusto de Galicia que vive en San Xusto, concello de Barreiros. E dende miña autoridade dou fe que a luz de Galuresa ten o precio máis xusto, porque pagas o que consumes o precio de custo por só 4 euros ao mes. É enerxía 100% verde procedente do sol. Se tes a Boomerang, levas moita máis gasolina e se te das de alta na web, os 3 primeiros meses de cota son de balde. Luz e Gas de Galuresa, a tarifa máis xusta. Palabra de xusto. Corte.